Moi boas, eu son Iago Sebane, o realizador da Adegas da Memoria, unha webserie documental que xurdiu da colaboración entre a Asociación de Veciños de Vilachá, o Concello da Pobra do Brollón e a nosa produtora Nas Beiras. O obxectivo deste proxecto era basicamente facer un retrato poético da Ribeira Sacra, centrándonos nesta parte, e ao mesmo tempo pesquisar nas orixes deste máxico territorio, tanto a través das investigacións científicas como das testemunhas dos veciños e veciñas que son os verdadeiros protagonistas da webserie e en especial da primeira tempada titulada A Humanidade do Patrimonio. O cuarto e último episodio foi o seleccionado neste festival e chámase A Verdade Viva, focalizando basicamente no problema que houve ali coa represión franquista. Sen máis, agradecer ao Festival Carballo Interplay e que a disfrutedes moito e ata pronto. Chao.